O primeiro ordenador que merquei eu custoume 250.000 pesetas e foi alá polos anos 90. Contaba con 8 megas de RAM. Era prácticamente da mesma época do ordenador do que imos falar hoxe. O MUNCIT, o Museo Nacional de Ciencia e Tecnoloxía, na súa sede da Coruña, ven de recibir unha peza do que fora o supercomputador máis grande de España, instalado no CESGA, Centro de Supercomputación de Galicia, en 1993. Esta máquina chegou a ocupar o posto 146 entre as máis rápidas do mundo. Era capaz de resolver 2.500 operacións por segundo. Vale, o que merquei eu naquela época non era se cadra tan bo, pero ampliei a memoria e puxenlle 16 megas de RAM. Boaba! O superordenador serviu para facer un cento de estudos dos que se beneficiaron as universidades, o CSIC e as empresas de Galicia, en procesos moi delicados que precisaban de enormes cálculos. A unidade central do supercomputador, exposto no MUNCIT, era tan potente que contaba cunha unidade de refrigeración por auga, ocupaba 75 metros cadrados e pesaba 8 toneladas. Nada práctico, o meu pesaba moitísimo menos, onde bastí con 8 toneladas enriba. O CESGA segue a realizar importantes cálculos e segue a contar con superordenadores, pero supoño que hoxe en día pesarán algo menos.